Estamos en Foz, na Plaza de Galicia, nun núcleo emblemático. E bueno, vedes como temos todo, desculpas a todas as veciñas e os veciños polas obras, pero eran necesarias. Todos temos na cabeza como estaba antes esta praza, e agora, pois vedes por esta banda como dispoñemos, xa se empezan a ver as novas beirarrúas amplas, accesibles, nas que as persoas con dificultade van a poder camiñar, non? Sen ningún tipo de atranco. Vemos unha parte, pero tamén hai moitas outras obras que non vemos e que son tan importantes. Nova rede de saneamento, de fecais, nova rede de pluviais, nova rede de abastecemento, e o que queremos pois, é facilitar a vida de todas e de todos. Por iso, por aquí van a circular os vehículos e hai beirarrúas, pero se me acompañades a esta outra banda, que vai a ser somente de acceso a residentes, vai a dispoñer dun firme acabado en formigón, no cal teñen preferencia os peóns. Estamos a falar dunhas obras enmarcadas nese gran contrato da Rúa Irmandiños, estamos a falar de case 890.000 euros de inversión, outros 67.000 para a Rúa Alfonso X que estamos rematando, en licitación ata o 23 deste mes por 105.000 a Rúa Concello de Cervo, e seguimos avanzando para que sexa máis cómodo camiñar, para que Foz sexa máis amable.